Momento, que teño que repasar de novo a conta. Esperade. A ver, se por unha banda, Sarai Brillantes ten 2 mazás. Ben, e por outra parte, teño a Ángel con 3 peras. A ver que se vexan ben. 2, son 3, sí, perfecto. E logo, noso Rubén como rexedor, a quen xa non lle pico o brazo, ten un plátano. Moi ben, canto terei eu que sumarlle a raíz cadrada dos divisores partido por 4 de Paula, que? Hola, Paula, hola. É que é un saúdo sei, moi sei o que ela fai. Canto terei que dividir por 4 iso partido por 2? Que non me dá. Que non me dá, Ángel, que isto non me dá, que cada vez son máis difícil, que non sei como lles poden gustar as matemáticas, tanto como a ter marcas e a froita que teñen aí. Cada día máis complicado. Esperade que arrinco. Cantas tes? 3. Que podíamos facer era deixar de botar contas, trocear as froitas, dárllelas aos rapaces do público, pero comezamos, como temos 3 bancadas ademais de xente, 3 filas de xente, empezamos cos 4 concursantes. Veña! Hoxe no noso xiz aquí en V Televisión, arrincando un día máis o programa, estamos iso nesta terceira fase, os oitavos de final. Quen será o seguinte colexio que pasará a cuartos? Hoxe está a cousa pola provincia de Lugo. Primeiro, Antón Maisana do Colexio Santa Rita de Viveiro. E desde a capital de Lugo, desde a Rosalía de Castro, outros 2 amigos, Óliver máis Nuria. Xa son familia, somos familia, vos tamén sodes familia. E xa coñecedes que veñen deses centros escolares, como digo, do Santa Rita e de Rosalía de Castro, onde viaxamos unha vez máis. Viñeron os franceses, alemanes, polacos e turcos. Chamoulles moita atención, fixemos unha empanada, fomos a ver como se facía a tarta a Mondoñedo, a visita aquí fixose a fábrica de Bonito. En Polonia fomos a unha granxa de pavos no que facían tamén queixo. A comida estaba asquerosa. Sí. Buscan coa mirada, Antón Maisana buscan coa mirada os seus que están detrás ocupando as bancadas. Falábamos ao comezo de matemáticas. E a calquera dos 4 que me acompañaban dábanselle mellor que a min. Non sei a Antón Maisana. Son o vosso forte na... Non, directamente. Estes son dos meus. De contas nada, pero de puntos sí, non? Restar puntos. Ou sumar? Sumar puntos. Cal é a proba das que fixestes, das 7 que fixestes as 2 veces que estivestes xa no noso xiz, a que menos puntos vos deu? O que menos vos gustou? A das fotos. E a dos lentes má? Botarme a culpa logo polos lentes. Logo son os lentes, hoxe nos cambiar pa eles. Van ser igual de máxicos, pero cambiados. Aplauso para Santa Rita de Viveiro, veña! Óliver máis Nuria, os lentes meus que gustaron vos ou non? Sí. Non. Como? No, sinceridade, no, espera, Óliver xa dixo que sí. Nuria, non che molan, non? Os meus lentes non. Pero porque non che deron puntos ou porque non che caen ben? Deronche puntos cando viñestes na proba das fotos, cando vemos as fotos ampliadas? Entonces teñoche que molar. Dadelle un aplauso para eles e para os lentes. Para os meus lentes. Claro. Nuria di, se me preguntan, e a mí non me molan, pois digo que non me molan directamente. Pois a ver cal destes sobres lle molan aos compañeros que eliximos pola esquerda. A ver, Antón Maisana, vermello ou azul? Vermello. Mola vos o azul, Nuria máis Óliver? Sí. Bueno, imos mellorando. Antes non era, ahora xa é algo. Veña, pois para Antón Maisana do Santa Rita de Viveiro, cantos recordos. A música da verbena.
Unha pregunta a cada un, unha resposta a cada un de vos. Preparados? Tempo. Antón, o hábito cultural preferido dos galegos é a... Pachanga. Non, cal é a profesión do rei da verbena? Paquito. Chocolatero. Sí, como se chama a música das verbenas e as festas? Pachanga. Sí, agora sí. De que cor é o tractor nas verbenas? Amarelo. Sí, ondiñas veñen e van... Rianxeira. Sí, veña, o hábito cultural... Verbeña. Sí, veña, 5 máis. Como se chama o mozo da Macarena? María. Non, silencio nas bancadas. Co Mundial de Fútbol todos bailamos o África. waka waka. Sí, con que tema abriu o apetito Georgie Dan? Barbacoa. Sí, a que animal lle dedicou Melody? Gorila. Sí, a que muller canta Ricky María. Martin? Sí, como se chama o mozo de Victorino. Macarena? Sí, 5 máis. O galego Parga popularizou bailando como a un polo chaimado baile do... Pío Pío. Sí, animal australiano e músico que fixo un corral e reivindicou a súa profesión de arbañí. Paloma. Non, paxariños a bailar cando acabas de nacer. Tin, tin, tin. A tua coliña tes que... Tempo! Ui. Ben, ben. A coliña hai que mover e movela viaxando por cidades de España. Nuria máis Oliver, que é o tema que vos toca. Cidades de España. Concentradevos, xogando na casa. Tempo! Oliver. Nuria, acolleu unhas, Barcelona acolleu unhas... Olimpiadas. Sí, de España, que é Madrid? Capital. Sí, en Granada podemos ver... Alhambra. Sí, Museo de Arte Moderna, que podemos visitar se estamos en Bilbao. Guggenheim. Sí, a Santiago hai que vir de... Peregrino. Sí, veña, 5 máis. Que é Sevilla de Andalucía? Capital. Sí, podedes vos chivar, claro, en Santander teñen unha praia con nome de profesión, cal? Sardinero. Sí, silencio nas bancadas. En Valencia a xente gustalle moito queimalas... Fallas. Sí, Pamplona é moi coñecida polos Sanfermíns e os seus... Encerros. Sí, o río que pasa por Pisuegra. Valladolid. Sí, 5 máis. En Mallorca non podes ir sen probar un rico postre, cal? Ensaimada. Sí, Ceuta e Melilla son cidades... Autónomas. Sí, de Teruel podense dicir moitas cousas, pero sobre todo que tamén... Existe. Sí, de Elche o máis famoso é o busto da súa... Dama. Sí, de Santiago a Catedral e de Segovia... Acueducto. Sí, pleno! Bien. 10 puntos. Oliver máis Nuria, Nuria máis Oliver... E agora se vos digo que a min, se hai algo que non me gusta, é algo que aparece verde, así destacado en branco, e que son 4 roscos. ¡Odios! 55-85! Porque sabedes que cada unha das nosas preguntas é 5 puntos, multiplicamos por 15, que son todas 75, e eles que xa están calculando para a seguinte proba, se dan con todas, levan 10 plus, por iso teñen 85, os da Rosalía de Castro. Viaxamos agora. Onde da nosa terra? Non vos gustan os lentes? Pois pechados ollos que imos na máquina do tempo. Veña os 4. Sí, veña Nuria. Ai, Nuria, nin caso. Pois agora xa verás. Agora verás que por non pechalos, xa verás que pasa. Onde estamos? En Monforte. Estamos en Monforte. E onde queda Monforte? Pois poño 6 puntos, 1, 2, 3, 4, 5 e 6, repartidos aleatoriamente pola nosa xeografía nas 4 provincias, e nunha desas marcas, nun deses puntos, está Monforte. Borradores. Nuria máis Oliver. No punto número 1. Antón bota as mans á cabeza porque creo que ia responder o mesmo. Vémolo. Pinta ben, sí! Pinta ben, pinta en verde, pero o xiz ten o seu propio GPS. E márcanos debaixo o topónimo. Monforte de Lemos. Móvense, varían os marcadores, altéranse de puntos. 55-125. Aí. Dádelle folgos tamén aos vosos, aos Santa Rita de Viveiro, Antón Maisana. Só levamos 2 probas, quedan 5. E hai puntos a esgalla, a moreas, a feixes, así a sacos de puntos. Agora, 4 concursantes, 4 amigos e 4 vellos mariñeiros. Quen hai descantar esta canción? Veña, Ana máis Nuria. Pois veña, collendo o micrófono que imos co galeo que doxe. Veña, bailando para baixo.
Primeiro teñemos que dicir o mail, o noso enderezo electrónico, onde tamén nos podes titular un correo que diga ailalelo, ailalalo, e logo escribídenos o que vos dé a gana, .com, xiz@vtelevisión.es, xiz@vtelevisión.es. Varían os marcadores. Atención nas casas, a ver para que lado. 55-175 para Rosalía de Castro. E como sempre comezamos o xogo pola esquerda, Antón Maisana, 120 puntos. Só na derradeira proba, na derradeira, que ainda nos queda un cacho para chegarmos ali un anaco, aí 290. 290. Empezamos polas mensaxes, parecevos? Que tal se vos deron os 2 días anteriores que viñestes? Ben, pois hoxe do bo o mellor. Titulares de La Voz de Galicia convertidos en mensaxes de texto. E eles teñenos que traducir. Antón Maisana, tempo. Bilbao. Sí. Posuirá. Tira. No. Terá sí. dous... Feminino. Dúas titulacións Sí. universitarias sobre software Sí. nos videoxogos. En videoxogos. Sí, veña, sí, en videoxogos. Dito e feito, con este titular, 10 puntos máis que xa teñen. Agora imos por outros 10, co subtítulo original, 40 segundos, rapaces. Tempo. A cidade recibirá alumnos de toda Unión. Europa. Sí. É unha contracción de preposición máis No artigo. señor. No, é a primeira das preposicións de todas. Cal é a primeira vogal de todas? A primeira vogal A. de... Aí está, pois xunta co que tes aí, e fai unha contracción. A señora. Sí, veña. O que? É o verbo to Ao be. ser O verbo to be. Sí, a única Sí. titulación Sí. nesta materia sí. De continente. De que? de, Contrae co artigo. De máis o. do continente. Veña, vamos! Clink, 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 clink. Tiramos un cable, axudamos un pouco, logo cos do Rosalía, e agora, a ver se dan coa sección, e sería pleno, 30 puntos. Galicia, España, mundo, sociedade, deporte, diñeiro, lecer e cultura. En cal destas seccións que tendes en pantalla, rapaces, Antón Maisana. Silencio nas bancadas, por favor. 4, 3, 2, 1... Que resposta? España. Vémolo. ¡Oh! Nas páxinas de Sociedade de la Voz. Pero tendes 20 puntos que logo sumamos. Imos agora con Nuria máis con Oliver do Rosalía de Castro en Lugo Capital, na cidade das murallas. Temos o vosso titular. Preparado. Tempo. A policía Tía practica Sí. A ira. Non. Non, é terceira, segunda, antes de segunda. A primeira. Sí. Doazón. No, atrapar a un delincuente. detención, Detención. Sí. Para No, o de Por- antes. Sí. por pelexas Pois é un de... tipo de fraude. Por Pelexas. pelexas. Copiar sen permiso, por exemplo. Copiar. Silencio nas bancadas. Ou utilizar sen permiso unha obra... Tempo. Era a palabra clave, é unha das palabras clave do titular. Non houbo sorte, non pasa nada, rapaces. Subtítulo original que apareceu canda esta información un bo día nas páxinas de La Voz de Galicia. Logo vemos en que sección. Preparados? Tempo. O torado. o ditado. No, a policía atrapou e puxo as esposas. O detido. Sí. Revelou No, información. emborcou, deulle a volta. Volcou. Veña. Volcou Información. información nun periódico digital Correcto. sen creditar No, sen que? Sen que? Sen crédito. Mételle un vogal antes do que tes escrito, do C. A primeira vogal de Acreditar. Sí. dende No, separado. De ende. No, de que lugar? de onde Sí. previñan Os as informacións. informacións. De onde que? Os informes. Non, o que- Previñan. Non, cambio o vocal o pre. Proviñan. Proviñan. Proviñan os informes. Joder. Tivemos que recuar, deramos a derradeira palabra, pero era no previñan, perdimos aí tempo. Non entrou, non pasa nada. Concentrádevos con todo o que lestes. A segunda prácticamente quedou traducida, polo que poden tirar de que sección falamos, que sección buscamos para eles hoxe. Galicia, España, mundo, sociedade, deporte, diñeiro, lecer e cultura. Cal destas 7? Nuria máis Oliver, veleias tendes.
Silencio nas bancadas. 4, 3... Sociedade. Vémolo se se colorea de verde. ¡Sí! Bueno, Isto é como nos semáforos, é como cando estamos antes no ulo. Se está en vermello, problema, se transforma a verde, hai puntos. E tantos que hai. 75, 185. Unha lixeira distancia, pero quedan 3 probas, a 5, a 6 e a 7 con eses case 300 puntos. Así que vou cambiar os seus lentes, teño o máxico, hoxe vou coller outros novos. A ver, vou sacar aquí o envoltorio, espera. Xa está, veña, 1, 2, son novos, Nuria, 3, 4. A ver se vos traen sorte aos 2 coles. E quen pasa a seguinte fase do xiz? Concentración, que ven a primeira foto. Concentrados nos detalles, polo miúdo con todo. Que nese total buscamos algo. Algo. O que? Tendesmo que dicir vos cando eu diga a palabra máxica, que non é outra que... borradores. O arco dun instrumento de corda. O que? O arco dun instrumento. O arco dun instrumento. Poñemos eses lentes máxicos. O arco dun instrumento... Non é o arco dun instrumento. Abraiados están nas pantallas, nas bancadas, quero dicir, porque vos xa sabedes que é, non? Pois silencio, silencio, os que nos acompañan, que eles están co lente. Borradores! Antón Maisana. Unha agulla. Nun pallar, e nun palleiro. Veña, a ver se está no palleiro o témola enfiada. Sí, unha agulla! Esas pancartas arriba porque os de Santa Rita en Viveiro senten que, o que vos dixen antes, acumular puntos. Pero ainda hai outra, a ver se vai para Viveiro ou para Lugo. Segunda foto, Nuria sí que lle gustou desta volta, sí, estes lentes. Veña, que imos coa fotografía, veña. Vela aí ben. Concentración nos detalles, en polo miúdo, en todo o que parece se cadra non é, despois é o contrario, é día e noite é día, arriba, abaixo, borradores. Nuria. A abertura dun radiocasete. A abertura dun radiocasete. Un lector de discos. Un lector de discos, radiocasete, sí. Imos logo ver esa foto, se non é, abrímola un chisquiño máis. Ese está aberta do todo. Só está aberta un chisquiño porque non é. Concentración, rapaces, fixádevos iso en todos os detalles, polo miúdo, no contorno, borradores. Unha máquina de coser. Perdón? Unha máquina de coser. Volvemos outra vez con eses lentes máxicos. Antes tiñamos a agulla, tiñamos o fío, pasaríamos agora a fase mecánica. Estaremos cunha máquina de coser. Non é unha máquina de coser. Non é unha máquina de coser. Pero é algo o que buscamos e que vos pode dar neste momento xa aberta de todo 10 puntos. Borradores. Nuria máis sólido. Un microscopio. Eu fago así, espera. Chitón, calao. Lentes máxicos. Porque a resposta é correcta. A resposta é correcta. Eu agora voulle facer caso a Nuria. Nuria, mira para mí. Vou tirar os lentes aqueles vellos, porque este xa vexo que dan sorte a uns e a outros e danlles puntos. Mira por onde. Sumamos. 95, 195. Sumamos todo o tempo puntos aquí no programa, pero a min gustaríame saber se algún de vos, ou os dous coles, levan ata o momento das dúas, sen sumardes os doxe, das dúas fases que viñestes, levades os puntos que fixestes nas dúas etapas. Xa que lles gustan as matemáticas. A ver, Rosalía, para que parece que sí. 400... ¿Cuál era la primera? Non sei. 400 que? 400 é moito, que 6. foron ata agora... 500. Case 500, claro. 500 é moito. Case foi o récord que fixeron estes rapaces no anterior programa, na segunda fase. Eu creo que é case o récord do que levamos de xita ata o momento. Vos agora espera, Sí, sí, é máis. Nesta. Esperade, espera agora que ainda queda programa. É o que ten que darnos agora os 40 puntos do espringuillarse. A prova non sei cal é. Veña, ruleta, veña!
San querer. Bici, báscula al piso. Bici, imos ao que imos. Ai, que pasou? Opa! Resposta que lle dou a eles. Preguntan, cal é o amarelo? Queríamos fichas. O amarelo son as bicicletas. Quen ides pedalear? Veña correndo xa! Veña! Que xa están agarrando por eles as nosas bicicletas olímpicas. Veña! Ese Antón máis ese Oliver. Pernas duras, sorriso nos beizos que hai que empezar a elevar enerxía. 3, 2, 1, tempo! Veña! Xa que estamos en Lugo, a volta pola Terra Chá, por exemplo, a volta ciclista pola Terra Chá, cousa que levan ventaxa os de Lugo, Oliver, desde o Rosalía de Castro, será porque, bueno, quedelle máis preto cos de Viveiro, pois non necesariamente, pero está cos xemelgos e con toda a musculatura das pernas máis a punto. Cando quedan 17 segundos, lévalle uns 70 puntos de diferente neste momento, case 100 puntos. O seu compañeiro Antón de Santa Rita de Viveiro, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo, aplauso. Veña Antón máis Oliver. Antón máis Oliver case... Corre, se che quedan folgo. Algo queda, aínda que, como dixen, é unha nosa retransmisión que estábamos na volta ciclista á Terra Chá. Teño que dicir que os puntos van para Rosalía de Castro de Lugo. 95, 235, ou aproximadamente uns 100 puntos, digamos, 100 que lle sacou Santa Rita de Viveiro. Folgos para os de Viveiro, folgos para Antón. Antón recupera forzas así un pouco. Ana, concentración. E os rapaces do Rosalía aquí des por diante. Xogadesvos un posto para a seguinte fase do xiz. E hai case 300 puntos na derradeira proba. Case 300 que pode levar un único colexio ou repartirse. O tema doxe é un tema agradable, pero ten un título. Negativo. É o noso tema doxe. Veña, primeiro, palabras de 4 letras. Velaí están as barras verdes que indican quen vai por diante. Claro está polo momento, pero temos eses 290 puntos aínda por obtermos. Letra de regalo hoxe. O N, na terceira posición de todas as palabras que imos tentar descubrir. A primeira de 4 letras, como digo, definición. Algo que molesta e causa dor. Estrago, mal. Algo que molesta e causa dor, non presta. Borradores. Hai reflexión pola banda de Lugo e o Santa Rita de Viveiro. É unha reflexión con máis individual, pero hai que premer eses borradores que xa están marcados. Podedo facer en calquera momento, senón os 20 puntos desaparecen. Ah! Veña, Antón máis Ana. Dano. Deletreamos. D-A-N-O. Sí, veña! Que non se diga, veña. Oliver máis Nuria estaban reflexionando. Ana aproveitou ese momento, meteu aí 20 puntos. Xogamos por tinta agora con unha palabra de 5 letras. Vale, aí está o N. Padecer unha pena moi fonda. Padecer unha pena moi fonda. Silencio nas bancadas. Borradores. Nuria. Penar. Deletreamos. P-E-N-A-R. ¡Sí! Despois do período de reflexión, deron con esta segunda palabra 30 puntos que van para eles. Se se produce algún rebote, se sabedes que hai 10 puntos extra que roubades aos compañeiros. Se cadra ocorre con esta palabra de 6 letras. Definición. Peixe que non hai que pisar na praia porque pica e vai a se pica. Peixe que non hai que pisar na praia porque pica e vai a se pica. Borradores. Pon, Nuria. Faneca. Veña, Oliver. F-A-N-E-C-A.
N, E, C e A. ¡Sí! Santa Rita de Viveiro, ainda nos queda moito para as festas do verán e temos que alegrar como se estiveramos en festas. Sei que o mellor estímulo é que levedes os puntos, que neste caso serán os 50 da palabra de 7 letras, quedan os 60 da derradeira, quedan os 40 da foto, e se os colledes de rebote, 10 puntos extra por cada un das palabras, das dúas que nos quedan. Primeiro de 7 letras. Sorte aos dous equipos. Os que comían a xente antes de que existiran as pizzas. Os que comían a xente antes de que existiran as pizzas. Borradores. Ana máis Antón. Caníbal. Deletreamos. C-A-N-I-B-A-L. ¡Sí! ¡Ana! Que piropos de todo tipo, de toda clase, pero 50 puntos. 50 puntos para eles. Caníbal, deron con eles e eses que se suman e que fan aínda que, como vemos agora nas barras verdes, xa de seguido a cousa se axuste nesta recta final. Morea de puntos, ademais. Definición da derradeira palabra. Ruído forte que se fai ao respirarmos pola noite. Ruído forte que se fai ao respirarmos pola noite. Borradores. Ronquido. Deletreamos. R-O-N-Q-U-I-D-O. ¡Sí! Suma, que te sumarei. E se ainda digo que hai unha foto de 40 puntos, e que ainda algún vai levar máis. Vemos esa foto coas palabras que adiviñastes. Está aí para nós presentada, pero con matices ocultos. Que vemos nesa fotografía logo do borradores? No, logo donos, desmarcámonos que ainda non dixera. Dicen, vistes esa fotografía, interiorizades, Nuria, Oliver, Antón máis Ana, quen será o que pasa a seguinte fase do noso xiz? Borradores. Oliver máis Nuria. Un volcán en erupción. Pois o que dixen antes que calaba a boca, agora tamén a cala. ¡Sí! Está claro, se o celebran evidentemente as nosas bancadas, porque as contas son sinxelas, xa se procesa, e os marcadores definitivos indican que 165, 405. Polo que celebrábano os do colexio que teño detrás a miña esquerda, que son os da Rosalía de Castro, que pasan á seguinte fase. Nuria, bátelle aí. Oliver. Aí está. Pasan a seguinte fase do xiz. Non hai 2 en 3. Temos o clasificado xa, neste caso da provincia de Lugo. E agora, o moi importante que hai que deixar claro é que por Viveiro ainda falta para que cheguen as festas. Xa sei que falta para que cheguen as festas, pero por iso nós temos 2 regalos. O primeiro, o noso regalo que damos desde o xiz para os clasificados e a posibilidade de volver de ano que ven. Rapaces, o dito, e a todos vostedes tamén na casa, que temos a posibilidade de saber as nosas probas, os regalos, os concursantes aquí no web, www.xizoconcurso.com, e que nós sempre estamos en familia, fagamos matemáticas ou non, a cavilar sen parar. Chao! Chao!